que tal? Benvidos e benvidas a esta sexta gala do fútbol da Costa que pasa na Costa 2019. Bueno, temos que agradecer dende logo o Concello de Dumbría que, como vedes, este ano nos apoie nesta Casa da Cultura de Olveira, onde, por certo, voltamos, porque aquí estivo que pasa na Costa no ano 2014 estreando as galas do fútbol costeiro e, bueno, pues volvemos porque a verdade é moi fácil organizar cousas aquí, con xente que traballa e que ademais facilita o traballo dos demais. Nun concello onde ademais, bueno, as cousas no aspecto deportivo van de maravilla. O seu último éxito ese subcampeonato de España do equipo alevín de vólei, así que un aplauso moi forte para os alevíns de vólei. E, por suposto, agradecer tamén á Federación Galega de Fútbol, que xa é parte fundamental destas galas. Hai que agradecer tamén a colaboración da familia do Fisober, que nesta ocasión pues, nos presta a estes maravillosos azafatos que nos van a acompañar durante toda esta gala: Sabela, Pablo, Sarai, Adán, tamén un aplausillo para eles. E agradecemos, como non, a colaboración de todos os patrocinadores, que son moitos, os que non dubidan en apostar por esta cita que nos serve para pechar a tempada 2018-2019. E, por suposto, bueno, pues gracias a todos e todas vos que estades aquí enchendo esta Casa da Cultura e que convertedes o fútbol nun dinamizador social na Costa da Morte. Bueno, xa sabedes que os amigos de Que Pasa na Costa gustalles facer un balanzo no ano e polo que medín parece que les consideran que este foi un ano moi positivo para a familia tanto de Que Pasa na Costa como a do fútbol costeiro. Así que, bueno, pues, compre dicirlle a directiva da Federación que coiden a esta xente de Que Pasa na Costa, que xa levan pois casi 10 anos o pé do cañón, pois xa sabedes, facendo crónicas, entrevistas, poñendo resultados en tempo real para máis de 5.000 siareiros que non son capaces de agardar moitas horas para saber como quedaron os equipos da Bisbarra, que fan charlas con campeóns do mundo como Alex Lombardero e que fan tamén un álbum de cromos con esa presentación oficial que tivo lugar no seu día con Augusto César Lendoiro, un álbum de cromos que, bueno, pues fai que sexa auténtica envexa de todo o fútbol galego. Son todas estas cousas as que supoñemos provocaron un dos recoñecementos que máis ilusión lle fixo a Que Pasa na Costa, que foi o galardón que se lle entregaba este ano por parte da Federación Galega de Fútbol no Castelo de Vimianzo. Bueno, en fin, imos aló, porque, como sempre, esta xente de Que Pasa na Costa se pon a repartir premios e se perde, porque este ano temos unha novidade importante, que é a categoría dos veteráns. Imos incluir tamén os veteranos da Costa, unha competición que cada ano chega a medrar, como demostra o terceiro posto da selección da Costa no Campeonato Galego de Seleccións Comarcais que se celebrou hai un par de meses. Así, coa axuda de Modesto Parga, os equipos escolleron o mellor xogador das ligas de veteranos que imos a coñecer esta noite. Veremos se para vindeiras galas hai máis premios na categoría de veteranos, pero bueno, como sigamos así, imos ter que facer galas xa de 24 horas porque se facedes así unha visual rápida veredes que imos a entregar nada máis e nada menos que 30 premios. O sea que raro será se algún de vos marchades daqui sen premio, pero bueno, como non podía ser de outro xeito, mandemos vivo o recordo de dúas persoas que se nos foron antes de tempo. Imos homenaxear un ano máis a Abdulaye cun dos premios do fútbol base e tamén a Alex Pombo, facendo que os xa premios Zamora da Costa se chamen directamente premios Pombo da Costa. E antes de ir comenzando, quero facer tamén Que Pasa na Costa unha mención especial aos patrocinadores, porque sen eles sería imposible facer este tipo de eventos. Vedes os logos que están por aí no carteliño, moi ben colocados, pero dende Que Pasa na Costa non queren esquecer tampouco aos da Estación de Servizo Bazarra, o propio Roberto Mouro de Reales Seguros, que van a estar todo o ano colaborando, facendo viable a plataforma de resultados www.futboldacosta.com. Así que, sen máis, vou dar paso ao que nos vai permitir poder aturar unha entrega de premios de 30 premios, nada máis e nada menos, e vai ser con un home que esta semana está ben contento, porque a Víctor Fábregas, a xente da Esteirana, doulle unha boa alegría. Víctor Fábregas, con todos nós, forte aplauso para él. Gracias,
totalmente contento, non? Estou contentísimo. Este gana non só gana a Copa, senón que ainda veño aquí dar por saco un pouco máis. Bueno, moi ben. Unha potencia gañando copas tamén. Xeralmente, sí, e poñéndoas e Non todo tomando. vai ser resumidas. Non todo tal. Moitas gracias. Todo teu. Ahora ven a parte seria. Moi ben. Boas tardes a todos, un placer. Que tal, chavales? Que sorte tedes, de que non haxa campaña electoral. Pois se non estabades atrás de todo arriba. Xa vos digo eu, dábamos así, chaca, chaca, chaca. Xente de fútbol, un placer estar aquí con vos. Eu tamén pertenecín a vosa familia no momento dado. Deixeino porque eu naquele momento xogaba no Negreira e tiñamos un bo equipo. E tan bo equipo era que nos viñeron a ver do Real Madrid uns cuantos. Eu era un deles. Expulsáramos 20 minutos. Noso amigo García de Loza, moito lle quero desde aquele momento. Aí foi cando dixen eu, igual me teño que dedicar a outra cousa. Bueno, o que cambiou o fútbol, o que cambiou o fútbol, o que era aquele fútbol, aqueles, por favor, aqueles campos, aqueles campos que te axudaban a mellorar a técnica, que tiñas que rejatear as pozas, as pedras, as botellas do día anterior, aqueles balóns mi casa, que pesaban 800 gramos ao principio, acababan con 3 kilos, que aí que decías, ahora non vai con peña, ahora vai ca punta. Aquel fútbol que axudaba a facer amigos nos vestuarios, ca agua fría, e notabas un caloriño na perna, estaba che besando o teu colega. Que bonito, e nunca collemos nada, éramos rapaces duros. Ese fútbol que fomentaba a poesía, cargándolle na metáfora, aquel home detrás da portería sempre dicíndolle antes ao árbitro, antes de empezar o partido, se lle dicía: árbitro, como si pitando así vas quedar solteiro como tua nai, cabrón. Metáfora, metáfora pura e dura, sí señor. E o fútbol que daba a eterna xuventude. Teño conocido xente que xogou 15 anos en juveniles. Iso que vos tamén, algo. E esos coincidían que éramos que levaban a Santa tamén, o día do Carme, co uniforme de 1015 anos tamén. Éramos os mismos. O fútbol tamén daba inmortalidade, ou polo menos aí é que empezamos a ter consciencia de inmortalidade, porque se che botabas refres na cabeza e non morrías, é que eras inmortal. Eu cheguei a inmortal por outro motivo. Cheguei a inmortal por outro motivo. Eu fixeme autónomo e xa me deixa morrer. Xa non podo. Porque a inmortal chegades por dous motivos, basicamente. Polo que facedes ou polo que decides. Eu fixeme autónomo, xa nada, pero quen chegou a inmortal polo que dixo foi, por exemplo, o capitán do Prestige. Dixo, malo se que rompa. Vas, inmortal. O capitán do Titanic cando dixo, a pique por onde? Ese tamén é inmortal. Quen chegou inmortal o copiloto das Torres Gemelas, que tamén era de Esteiro, un primo meu, cando dixo, talle que libras. Inmortal tamén. Hai unha proba, se queredes ser inmortal, se pensar, a mí non de vos é inmortal, non sabe, hai unha proba que se pode facer na casa, as outras non caras hai que faceras pagando xa, pero hai unha que é moi barata, que despois de xantar, sentados nos diante da televisión, me puñedes o Sálvame. E se non morredes ao final, inmortales tamén. Ese. E no mundo do fútbol, quen chegou a inmortal? Pois eso van a medias entre Maradona e Arsenio Iglesias. Maradona ten moitos momentos bons. Moitos momentos bons. Pero unha frase moi chula que dixo unha vez, chea de conocimento, foi que la chupe. E despois xa no descanso, xa cando estaba o home dando moitos abrazos, dixo que la sigan chumbando. E chegou. E Arsenio chegou a inmortal unha vez vindo por dúas cousas, ten moitas anécdotas, vos sabredes tamén moitas. Chegou a inmortal unha vez vindo de xogar en Oviedo, puxaronches de comer de camiño, e Julio Salinas dixolle: Arsenio, que la ensalada no tiene bonito. E dixo Arsenio: Julio, bonito era ganar en Oviedo. E despois ten unha ainda máis cojoruda. Un día estaba na banda, dirixindo o Rigasol, o partido, e había unha muller detrás gritándole: Arsenio, pon el hermano de
de Scaloni! Un tipo miraba para atrás e exigía Arsenio o seu. Arsenio, coño, que pongas el hermano de Scaloni! Xa o tipo estaba negro. Arsenio, señora! Di Arsenio, señora, vostede sabe xogar ao fútbol? Ya no! Os hermanos de Scaloni tampouco. Deixemos que volvo logo con máis tempo. Imos a comezar, que como vedes temos traballo abondo para entregar todos estes premios. Comezamos polo fútbol base, que como sempre con dous premios, un escollido por vos e outro polo equipo de deportes de Que Pasa na Costa. Imos a principiar polo premio que escolledes vos, cos vosos votos, o premio Autocares J. Pombo ao fútbol base, escollido como a meirande parte de premios polas votacións de máis de 130 persoas vinculadas ao noso fútbol, entre xogadores, adestradores, directivos e xente da prensa. Ao club que mellor traballou este curso coas categorías inferiores vai ir dirixido este primeiro premio. Que suba o bo de José Ramón Pombo para facer entrega do mesmo. Por favor, que se achega hasta aquí para facer entrega deste primeiro galardón. Imos con este premio Autocares J. Pombo ao fútbol base. Os nominados son o Unión Club C, o Dumbría, os Miúdos, Corme e Outes. E o gañador é, por enésima vez, o Dumbría con 38 votos, por 19 dos Miúdos, 15 do Corme, 13 do C e 12 do Outes. Pois aí vai ese primeiro premio da noite. Dumbría que xa leva, unha boa colección destes premios. O segundo premio é un dos especiais destas noites. É a cuarta ocasión na que imos entregar o premio Abdullahi ao fútbol base. É un premio que pretende que non nos esquezamos daquel rapaz senegalés que xogaba no Muxía e que nos deixou no mesmo campo da Arliña. Era o seu irmán o que facía entrega do premio durante a edición da gala que tivo lugar en Muxía, nun momento que nos deixou a todos, co corazón un puño. Este ano queremos que sexa Manolo Corredoira, que ademais está compaxinando a súa incansable labor na Costa con novo puesto de delegado da Federación na Coruña. Sigue Manolo Corredoira, chégate hasta aquí. Vai entregar un premio que xa levou o ano pasado a Federación Galega pola súa aposta polas seleccións da Costa sub-12 e sub-15. Un premio que en 2017 levaron os concellos de Malpica e Zas por unir as súas categorías de base e que tamén levou o Outes en 2016. Un Outes que este ano recibiu un premio a nivel autonómico da man da Federación polo seu traballo de canteira. E un premio que tamén levaron o Unión Club C en 2015 e os Miúdos en 2014. Este ano, o equipo de Que Pasa na Costa quere reconocer o traballo do Cabana Sociedade Deportiva pola súa continua labor de formación e concretamente pola súa impecable organización da final da Copa da Costa de Fútbol 8 que se celebrou o pasado mes de maio nas Redondas e se convertiu nunha festa do fútbol base costeiro. Sei que hoxe teñen unha cea do equipo xuvenil e moitos dos seus representantes non poden estar, pero coido que algún representante do Cabana polo menos estaba previsto que estivese por aí. Temos un representante do Cabana, así que presidente do Cabana, que recolle este premio Abdullahi na man de Manolo Corredoira. A fea do equipo xuvenil está aquí o presidente, que non se nos desmanden, Bueno, continuamos con outro premio simbólico, que é o da acción máis deportiva, que este ano quixo patrocinar a clínica O Burgo de Carballo. Por iso imos pedir a Antonio Ares que vaya subindo para facer entrega dese premio. Este ano o premio máis clínica O Burgo, a acción máis deportiva, vaise para Carballo, en concreto para o Sofán, onde a familia de Aspaver montou un dos proxectos máis ilusionantes dos que se lembran nos últimos anos da zona, que é o Sofán Aspaver, convertindo o deporte, o fútbol, nun auténtico motor de integración e de inclusión. Queremos que suba o presidente do Sofán, Ricardo Serrano,
Dolores Fernández García, xerente da Aspaver, a recoller o recoñecemento a esta iniciativa que xurdía, como moitos outros proxectos, nun café entre Matías Navarrete e o presidente da Sociedade Deportiva, Ricardo Serrano. Non foi un de tantos desos que quedan aí na nada, sino que ao final se materializou nunha xornada de presentación no Estadio do Carral cun partidazo ante o Depor da Liga Genuine. Esperemos que a Liga de Fútbol Profesional sexa capaz de cambiar algún día esa norma que dictamina que só os equipos profesionais poden xogar na Liga Genuine. A este ritmo de novo o sofá está apoiando. Magnífica iniciativa de Sofán, de Aspaver, e merecido recoñecemento, desde logo que sí. E seguimos e o facemos cos árbitros, non? Que son os verdadeiros protagonistas do noso fútbol, e así quedou demostrado tamén no Alto da Costa. E tamén a veces nos lo devolven con verdadeiras mostras de agalismo e de colaboración. No, dale. Que non terás nada contra os árbitros. No, solo quería ver si era verdad o opinión. No, dale. Di que son Estás falando dos árbitros e os árbitros. Vexo isto aquí e dame gana de decir, queridos hermanos. Pero era A carta de San Pablo aos árbitros. Queres dicir algo dos árbitros? No, xa máis que lle teñen dito. Pero de algo bo. Un abrazo. Bueno, algo xa sacaron. Xa menos mal. Deixo che falando de árbitros? No, si queres. Bueno, pero de árbitros non vou falar casi nada, porque... Bueno, veña, monta. No, eu teño medo que sabe Dios por onde saes ti, depois din que fun eu. Pola porta, verás. Espero que non insultadme, pero me pejedes. Dixo un amigo meu que era moi valiente. Os campos, falaban dos campos, verdad? Campo do Corcubión, costa abaixo. Bueno, depende de che tocaba, bueno. O normal é que tomaras un bo resultado, se empezabas de arriba, é que che remontarás na segunda parte. O campo do Sé, que grandes... Era o campo do Sé, non sei se é o mismo ainda, onde xoguei eu, pero era un campo que, claro, se xogabas contra o muro, que ten ao fondo, xa, o sea, ti subía a banda, pero a partir do medio campo empezabas a frenar xa. Porque deixamos os dentes ali, estampado o campo do Fisterra, o Arasonis, tiña unha trampa para árbitros tamén, non? Antes do vestuario había rede por arriba, parede, e entrabas por un lado, pero podíanse cerrar por outro. O campo do Lira, que tiña os bloques moi bons de sacar para tirar. O campo do Muxía, cas obras, cheo de pedras que eran boas de coller tamén. É o campo do Camelle, que limitaba o cementerio, que sempre dixías, este campo está de muerte. E depois, claro, se vemos pijería, como pasou na Coruña, nos campos de la Torre, Bueno, ahora nada, nos campos que tendes agora, ostras! Joder! É que sabes sempre onde vai vir o balón. Antes había que adivinar, facías cálculos, ven tirón para lá, vai pegar aquí e tal para lá. Ora calquera. E nos campos da Coruña, cando non era nada a Coruña, como Bertamirán, hai 20 anos, tiña un alcalde, alá hai 2000, que chamaba Breoján, que o tipo é curioso, porque é do Celta, tiña un equipo de baloncesto en Lugo e era alcalde da Coruña, un Cristo. E o tipo, o día iba pasando por ali, non había nada ainda, e o tío como político dixo, aquí hai que edificar. E entón se levaba dous fillos con ele. Un chamábase It e outro Billy. Non xogaban no Ajax, chamábamos así, eran así, antes era así, a Jonathan, Kevin, tal, aquela era It, Billy. Entón se dixo aos rapaces, a ver rapaces, que facemos aquí nestes sitios tan chulos e tal? E dixo yo quiero, porque se falaba en castellano daquela en Coruña, yo quiero que hagas unha torre que se vea Inglaterra. E dixo, tú lo que quieres es que te come el tigre. E dixo, vamos facendo a torre mentre non se me aburra outra cousa. Pero ahora, tueron follós, porque empezaron a edificar e tueron un lío con un grupo de xente que camiñaba xa daquela, o grupo ecologista, que vexaban ali sempre. Entón se molestaba, chamábase Greenpeace, despois foi Mexo Verde,
Entonces, claro, empezaron a construir e tal. Entonces, hai quen digue que incluso o fillo de Breogán veo Inglaterra e todo. Claro, que hai un estudio, porque isto quero relacionarlo porque, claro, o fútbol da costa basicamente ten moita influencia do fútbol inglés, ao revés, non? O sea, é un fútbol bastante táctico, pero que todo se resume nunha frase: "Dalle pa diante, rapaz!" A táctica moi chula, tal moi claro sempre. Entonces, din que viron Inglaterra lonxe. Hai un estudio dun famoso catedrático de Oxford chamado Brian Sykes. Entonces, tipo chegou a conclusión de que nós compartimos 99,9 do mapa xenético cos das illas británicas. E a min aí despertasme tres preguntas. Unha: onde carallo gradúa a vista o fillo de Breogán para ver Inglaterra desde Coruña? Dúas, que temos nós que ver con un pobo mariñeiro, comedor de patacas, que destila alcoholes de forte graduación na casa e que toca gaita? E terceiro, iso explica o parecido de meu tío Lolo con Tom Jones. Aí vos deixo. Volvo despois. Ahora, gracias. Bueno, estábamos falando de árbitros, hai apenas 5 anos, cando non saían na prensa, os árbitros na Bisbarra eran pouquinhos, pero agora que teñen presenza, parece que a conta xa vai por máis de 30, e dende logo é unha boa noticia, porque para xogar o fútbol é necesario o árbitro. Non dá para nomearlos a todos, porque a gala xa vai ser longa abondo como para nomear a todos eles. Pero sí que pedimos que vaya subindo por aquí Víctor Recarei a facer a entrega do premio Saunier Duval, o árbitro do ano, que ben nos viña un Saunier Duval agora aquí, ca calor. Ese premio que escolle o colectivo arbitral internamente neste caso, e ademais para variar, Víctor, pues, quere dicirnos unhas palabras tamén. Es un enigma, non? Eu creo que este funciona. A ver este outro micro. El os igual Pedro. Eu sei, se me va. Bueno, ahora, aquí será por micrófono. Bueno, eu pedille permiso ao Valdo para romper o protocolo. E eu cando pido falar nunca falo breve. Entón, pois nada, desculpas a todos pola miña tal. Puxeron ao principio para despois equilibrar os tempos, vale? Ainda que veño a falar dos árbitros e en nome dos árbitros, gustaríame saltar no guión e facer un primeiro reconhecimento. Xa que hoxe hai aquí 30 balóns, 30 premios para a xente que seguro merece, eu quería ter primeiro unha mención para a xente que nunca recollerá este premio, que é toda a xente que fai posible o fútbol da Costa da Morte. Todos eses innombrables que semana a semana abren os campos de fútbol, venden entradas, atenden as cantinas. Toda esa xente que realmente, sin eles non habría fútbol da Costa. Eu, este ano, por así a modo anécdota, volvín a arbitrar veteranos, deixaron este ano con Lidia no silbato de volta para quitar o mono, e un de tantos días, un de tantos domingos para mañán, fomos ao campo das Fontiñas, a Antón. Como andan os protocolos arbitrais, o noso protocolo di que debemos estar como mínimo 45 minutos antes no campo. Eu acostumo chegar con algo máis. O caso é que eu aparquei má libre no campo das Fontiñas, e nas Fontiñas non había ningún solo coche a porta. Eu esperei, faltaban 40 minutos, desde que miras a acta por si a hora está correcta e chegáis ao sitio correcto, non aparecía ninguén. Eu esperei os 35 minutos. Bueno, os que xogastes o fútbol veteranos sabedes que isto é máis ou menos normal, que nos campos de fútbol de chegar moito antes tampouco se estila. O conto é que eu decidí entrar polo campo porque o campo estaba aberto. O campo das Fontiñas é un campo de portas abertas, por o que o coñezades, están por aí os do Lantón, que ben o saben. E o conto é que o campo non estaba vacío. Eu cando cheguei a ese campo, e paso para os meus diarios, estaba Paco do Lantón cargando a máquina de cal. O campo do Lantón é un deses poucos campos que ainda son de área natural, que ainda dá gusto pisar así de cando en cando. E Paco do Lantón xa estaba cargando a máquina de cal para pintar o campo. Eu fui ao vestiario, saudei a Paco, eu fui ao vestiario, eu preparei, viñeron os do ZAS, que eran os visitantes, preparei a acta dos do ZAS, e cando vi que faltaban 15 minutos fui ao vestiario do Antón. Oye, e as fichas? Isto ten que estar media hora antes, que o protocolo. E digo, espera, que ven aí Paco. E digo, Paco, vou fazer a relación. E claro, cando un ve xente así, un como lle cita as normas, os estatutos, xente como Paco fai falta en todos os lados do noso fútbol. E saco esta colación, porque estes días está moito na prensa o
o eterno problema que temos todos os anos estas alturas de temporada, que son as directivas, non? As directivas que limiten, xente que se cansa de pelear, directivas con 2, 3, 4 persoas, e eu que vos quero pedir a todos vos, que sodes os grandes protagonistas, que tamén fagades que esa xente teña azos para seguir. Este día falaba nunha das finais da Copa da Costa con un presidente dun dos equipos aquí, e ele comentaba, aquí todo o mundo che di o que tens que facer, o que non tens que facer, e eu te dicía, home, pero que se me repartes de carnés, se me repartes tal, a min permítesme sacar máis traballo para outras cousas, non? Eu, no fondo, o que vos quero pedir é que renovemos as directivas, que todos arrimemos un poquinho o ombro para que eses innombrables tamén disfruten un poquinho máis o fútbol, non? Que tamén o merecen. Segundo inciso da noite, antes de que demos o premio ao noso árbitro do ano, o segundo inciso da noite é para comunicar que para nós, para o colectivo arbitral da Plaza da Morte, este fin de temporada ten un punto lutuoso, é moito dicir, pero ten un punto triste, non? Fai 3 anos, aquí decidiron crear unha subdelegación, e fai 3 anos o presidente do Comité de Árbitros, Bernardino González Vázquez, chamou unha persoa para que exercera o papel que ao final me tocou desempeñar a min, e fixo con bo criterio. Esa persoa, despois de case 2 décadas de presencia no colectivo, como árbitro de Primeira Galicia, como informador, asesor arbitral, que chamamos os modernos, na preferente, foi un referente para a arbitraxe costeira. Entón, os árbitros da subdelegación da Costa pedíramos que tivéramos un pequeno reconhecimento para unha persoa que non necesita presentación e que é Jesús España. Bueno, isto é unha camiseta que, se quere vir a recoller, que estará baixando, asinada polos compañeiros. Son 2 décadas con nós e votaremos moito de menos, porque é un dos voces xenerosos. Complicado isto. Boas tardes a todos. Algo me cheiraba mal cando vin aquí a Víctor. Dixen, onde estamos? No Luar, no Land Rover, no Malo Será. E agora, pois, que aquí o compañeiro Víctor, pois, que me dou esta oportunidade tan grande de recibir esta pequena homenaxe para min, que nestes momentos sempre te acordas da persona que nunca tes ao teu lado. Pero, eu sei que ela sempre me apoyou nesto e sempre me inculcou fortemente, entonces isto vai para ela que me está vendo desde arriba. Moitas gracias a todos. Bueno, pues toca entregar o premio, este premio do colectivo arbitral, como decía Víctor Recarello, o árbitro do ano. Así que, bueno, os finalistas escollidos polos propios colegiados son Iván Vilanova Antelo, Adrián Pérez Rellán e Juan Marcos Ríos Suárez. E o gañador é Adrián Pérez Rellán con 35 votos, con os 13 de Juan Marcos Ríos e os 11 de Iván Vilanova. Estaba arriba no galiñeiro, así que está baixando agora por aí Adrián Pérez. E aquí o tenéis. Grande por aquí porque hai que facer entrega tamén do premio Saunier Duval ao delegado do ano, que tamén escollen os árbitros, un premio que entregaron a Suso da Torriña hai 2 anos e a Pablo Caamaño o ano pasado. Este ano os nominados son Jesús María Canosa Trillo, Estrella de Fisterra, Emilio Carreira de Mazaricos e Carlos Vidal do Nantón.
E o gañador, con 22 votos, é o delegado e presidente do Mazaricos, Emilio Carreira, por diante do Fisterrar Estrella Conde de Carlos Vidal, con 8 votos. Pois nada, como decía Víctor, o delegado, presidente e facendo o que faga falta, extremo esquerdo, se é necesario tamén, algún fin de semana. Bueno, toca volvermos ao pasado, facer esta lembranza aos nosos míticos do fútbol da Costa co premio histórico Senra Sport. Así que vaya subindo Sergio Prego Cancela, máis coñecido como Adoro, que outros anos tocaba ya recoller premios, pero hoxe vai a facer en representación da marca Dumbriesa. E tamén a Patri Senra, que se anda por aí tamén, pois non está. Pero está todo, Mirade cantas copas da Costa nunha súa persoa, aí resumidas. Grandes do fútbol costeiro como Torreira, Tito Luaces, Manolín e os 6 clubes fundadores da Liga da Costa xa recibiron o galardón do premio histórico. Este 2019, aproveitando que a gala se celebra en Dumbría, queremos dedicarlo ao seu eterno capitán, Suso. Ele hoxe non pode estar porque está de vacacións coa familia, pero, bueno, a realidade é que non podemos nomear a outro, pois a día de hoxe é que non merece. Así que, quere que suba a recollelo Manolo López, que está por aquí, e tamén Iván Pequeño, ex-xogador e agora tamén concelleiro, almorzando aí polivalencia. Recordamos Suso, foi prácticamente o capitán da fundación alá polo ano 96-97, vestiu a camisola branca, levou o brazalete durante 15 anos, ata 2011-2012. Deixou o equipo na preferente, bueno, pois conseguiu 3 copas da Costa, en 2001 ante o Bergantiños, en 2005 fronte ao Baño, e no ano 2011 fronte ao C. Así que para Suso, un forte aplauso, e ese trofeo que era para a súa casa. Imos cos premios aos pichichis e aos porteiros menos goleados, e vamos comezar a entrega categoría a categoría, comezando polos pichichis, que este ano tiveron unhas cifras, bueno, espectaculares, vamos deixar para o final o máis emotivo. Que suba Esteban Blanco, que pon nome a súa coñecida empresa de construccións para facer entrega do premio Esteban Blanco ao pichichi da Terceira de Galicia. Non é casualidade que Esteban quixera patrocinar este premio, pois vai para a súa casa, para Castriz, onde Sebas marcou nada máis e nada menos que 35 goles e 1,69 de media para ascender o seu equipo e devolvelo á Liga da Costa. Bueno, pues por detrás, por exemplo, quedaron Iván Mato do Cabana con 31 goles, Gibril do Camariñas con 25 e Samuel do Coristanco con 20. Temos a honra agora de ter connosco a Ángel Garrido para facer entrega do premio Vitureira Bouzas ao Pichichi da segunda, que vai ser para Alejo. Alejo non está hoxe connosco, vai recoller o premio en representación de Alejo Samuel. Un Alejo que anotou unha cifra tremenda, 39 goles en 28 partidos, 1,39 de media, que se di pronto. Por detrás situouse o punta do volante Pesco con 28 goles en 30 partidos, e tamén boas cifras as de Pablo Muiño do Maíñas con 22 goles, Brais Cancela do San Lorenzo con 21, Piqui do Mazaricos tamén con 21, o Alberto do Volantes con 20. Está Samuel por aí, forte aplauso. Samuel recoge o premio de representación de Alejo. Imos pedir que se achegue ata aquí Iván Couto, Relacións Públicas da empresa, porque temos a Roberto Mouro con temas laborais entre mans. Hoxe sí que se lle pode facer entrega deste premio a un veciño, como é o caso de Martín MC, porque con 34 goles foi, ademais do pichichi da categoría provincial, só un tanto por diante do Fisterran Adrián Macai. Tamén aparece entre os mellores da categoría Yuyu, camariñando Dumbría con 21 tantos, en a terceira praza Robert Pladur da Esteirana con 15. O premio, como decimos, para Martín MC.
porteiros, imos cos premios Pombo da Costa. Temos decidido xa cambiarlle definitivamente o nome, e no canto de Zamoras imos falar sempre dos Pombos da Costa. Por iso imos solicitar que suba ata aquí o fillo de Pombo, Adrián, cuido que anda por aí, Adrián, vente por aquí, Adrián. E se vai encargar de facer a entrega dos premios xunto con el duaño, xa que outro ano máis os amigos da Escola de Porteiros Nordés teñen un detalliño para os gañadores. Vamos a pedir que vaya subindo por aquí tamén Isma de Dumbría. Creo que está tamén Espasandín en Polonia, anda por aí pasando obstáculos e octavo. Aquí damos noticias tamén, para entregar este premio da FIT ao porteiro menos batido da terceira, que este año gañou indiscutiblemente o meta do Coristanco, Diego Mayo. 15 goles en 24 partidos para o único equipo da Costa que acabou a Liga invicto. Esa porta parecen os gañadores, Está Diego Mayo, meta do Coristanco, con esa magnífica marca e un Coristanco que a vindeira campaña retomará aí o seu posto na Liga da Costa. Mais igualada estivo a pelexa nesa Liga da Costa. Que suba Roberto Lema de que Quentoi Viraventos Servizos para entregar o premio Pombo ao porteiro menos batido da segunda. Hubo que tirar de calculadora para decidir que o menos batido foi Miguel, o porteiro do Mazaricos, que xa vencera aí 2 anos con 17 goles en 25 partidos, un 0,68 de media. Miguel acaba de romper o tendón de Aquiles, así que sube un compañeiro a recoller ese premio, que bueno, pues dentro da desgraza de Miguel, seguro que tamén lle vai facer ilusión de recibir ese recoñecemento. Por detrás de Miguel, Hugo, meta do Muxía, con 19 goles en 25 partidos, e Diego Dourado do Cerqueda con 31 goles en 30 encontros. E para rematar esta tanda, o premio Pombo menos batido tamén hai que entregalo na preferente na primeira autonómica. Un premio que este ano ten poucas dúbidas, vai para Fisterra, onde Iván Bouzón encaixou 27 goles en 34 partidos. Nin Coque, o porteiro dos Sallas, nin Julián, nin Javi Rumbo tiveron opcións de vetar por este premio a Alex Pombo. Ademais, os números do campeón foron inalcanzables para o resto de equipos costeiros. Así que aí está ese premio para Iván Bouzón. Bueno, chega un momento deses premios tan agardados como é o premio Calvo a 11 Ideal. Gracias a Calvo por seguir colaborando co deporte da Costa como estes últimos anos. Imos pedir que se achegue ata aquí a facer entrega destes trofeos o presidente da Federación Galega de Fútbol, señor Rafael González. Imos aló. Os nominados para o premio Calvo, o mellor porteiro da Costa, son Iván Bouzón do Fisterra, Diego Mayo do Coristanco, Dani Varela do Valle. Empezamos a elección do 11 ideal da Costa co porteiro e o gañador é Diego Mayo do Coristanco con 28 votos, por os 22 de Iván Bouzón e os 16 de Dani Varela. Está por aí o porteiro? Está acá. Os nominados para os 3 premios Calvo, o mellor defensa da Costa, son Javi Souto do Cerqueda, Matías do Ponteceso, Antonio do Sofán, Breixo do Fisterra, Michael do Muxía e Aarón do Soneira. Os
Os 3 gañadores ao premio Calvo, o mellor defensa, son Aarón do Soneira con 50 votos, Breixo do Fisterra con 45 e Antonio do Sofán con 33. Sigue subindo, sale por aquí e ide quedando, que xa sabedes que nos gusta facer a foto de familia con 11 completo. Bueno, por detrás deles 3 quedaron Matías con 29 votos, Michael con 28 e Javi Souto con 24. E outros como Coristanqués Lagoa, o Damián do Vallo, Cormelán Eloi Vilar, o Mazaricán Borja, o xogador da Esteirada Simón, tamén aparecen entre os máis votados. Puntanme por aquí que Antonio non puido vir. Non son Breixo, Temos banquillo, hai que facer rotación. Estrella que tamén é delegado e recolle premios e o que faga falta. O fútbol funciona gracias a xente polivalente como a él. Imos cos 8 nominados ao premio Calvo, os mellores centrocampistas, que son Pesco do Volantes, Gonzalo Vilariño do Malpica, Canedo do Sofán, Julián López do Xallas, Vieito do Vallo, Fabián do Sofán, Aarón do Lucas, do Aarón do Fisterra e Lucas do Corme. Os 4 gañadores son Pesco do Volantes con 76 votos, casi nada. Lucas do Corme con 49, Aarón do Fisterra con 44 e Vieito do Vallo con 38. Moi preto quedaron Fabián do Sofán con 37, Julián López do Xallas con 33, Canedo do Sofán con 30 e Gonzalo Vilariño do Malpica con 26. O que enviamos, por certo, a Gonzalo o noso ánimo para que se recupere canto antes dunha grave lesión que acaba de sufrir. Bueno, imos pechar este 3-4-3, non xogamos así, con 3 arriba. Os 6 nominados para os premios Calvo, os mellores dianteiros son Adrián Macai do Fisterra, Piqui do Mazaricos, Alejo do Corme, Raúl do Sofán, Yuyo do Dumbría e MC do Vallo. Os gañadores son Adrián Macai con 84 puntos, MC con 80 e Alejo con 54. Mais non se quedaron pues, Raúl con 17, Yuyo e Piqui con 12, Pablo Muiño con 11. Así que repasamos este 11 ideal. Esta selección da Costa con Diego Maño na portería, unha defensa con Aarón Fernández, Breixo e Antonio, un medio do campo con Aarón López, Lucas, Pesco e Vieito, e o noso tridente arriba con Alejo, MC e Adrián Macai. Aí está o 11. Poñedemos agora para facer. Imos facer esa foto do 11. A ver, achegaremos ata aquí diante. Sí. Eu tamén vou facer. Hola, presidente. Que pasa? Como estás? Porque falta un adestrador. Un placer. Sí, bueno, presidente, aquí eu vou por outro lado. Veña, ya está. Veña, va. Banda. Non sei se somos futbolistas, pero máis guapos que nós son. As fotos quedan ben, non? Sí, sempre vou facelo con xente guapa. Os nomes sí que os conocedes, Gaspar, Melchor e Baltasar, despois deron moito que falar, pero esos ben despois, ao final, pararon, viñan a Coruña, a un bautizo de Suso, da Suso, entonces pararon pro camiño, non se conocían, eles pararon nun pub que chamaban Pub Jericó. Vale? Pasa que, claro, estou falando da monarquía, e agora estaba aí afora, mentre nos daban os premios, e escoitábamos bum, cada 2 por 3, e dixo mai un compañeiro que son petardos que teñen un temporizador que é para escorrentar o xabarín. E dixo, coño, pero eso teña un remedio para matar o xabarín. Falando da monarquía, o que fixo vello.
Tío levantouse un día e dixo a Sofía: "O novo mono". E dixo Sofía: "Vos mana aquí". "Mo aí". "Teño escopeta". E dixo: "Eso que daba medo a mí". Porque claro, o sea, cuidado, porque esa familia sí que é un onxe ideal. Ese sí que é un onxe ideal. Meu pai, que trabajou moito tempo por Inglaterra, fixose amigo, moi amigo da que é reina de Inglaterra hoxe, pero daquela ainda estaba estudiando para a reina. Entón se senta había con quen falar. Antes do difícil, sempre. E un día ven a festa este, e quixo conocer a familia real de aquí, e dixo: "A toda a plantilla, que eu son xos que poida". Sí, vale, pues ali, como estaban eles por aquí, así, pues ellos a todos en fila. Era máis chegar, xa dixo: E dixo: "Tranquila, é a fea, non morde, quere xogar, máis". Dou un paso máis, e veo un fulano así, e dixo: "Que é o coreógrafo?". "Non, é Marichalar, está tranquilo". Dou un paso máis e vai: "Oh, carallo", dixo: "Tranquilo que é o neto, por así, cuidado que se versamente un pé". Dou un paso máis, e estaba a vella, a pobre que estaba aí, pero estaba ali. E dixo: "Non, témolo ralentí que gasta menos". E despois dixo: "Falta 62 en Suiza". "Carallo, xogando?". E dixo: "Non, xogando non. Están ali". Bueno, o carallo que o tipo foi para Botswana, e fai o que fai calquera, primeiro dispara por mirar. E doulle un elefante, eso tamén é deporte, doulle un elefante de 90.000 euros. Pensades que dou barato. Non. Anos de 30.000, E menos tamén, anos de segunda man. Entendes? Dixelle o tipo: "Non, lo siento, me he equivocado". "Como que te equivocaches, cabrón? Si deste só vos". Por 350 papas un ñu. Por 250 un ajasel altonso. Mira ali, hai un perro de la pradera que che regalan o segundo co primeiro. A ese non lle deches, collense a panda, basta o monte revento de reposo. Carallo, o tipo, volvo aos Reis Magos que este está en relación co fútbol, mellor que esta planta. O instruto mo. Pensei que fora eu, Estaba no pajérico, e falar da monarquía todo para carallo. Puxeron música de Barón Rojo, cubatas, uns pitillitos de la risa e tal. E vai, claro, fixeronse colegas, pero chegou a 7 da mañá, porque ainda non tiña licencia de tablado flamenco como Santa Comba, e tiñan que pechar a presento. Entonces, dixeron: "E agora, como carallo non nazo na Coruña?". E hai de reventar, Sí. Vou salpicar a primeira fila ainda. Xa te dixen que non me tienes que dar Coca-Cola. Salen para fora e digo: "Como vas para Coruña, non hai nada". Lévame, tu familia non te olvida, aunque quisiera. Marcha para Coruña e dije: "Como facemos?". E dixe: "Teño unha idea. O primeiro camión que pase por diante, seguimos. Ou unha estrella", dixe outro: "Non te jode". E pasou o camión de Estrella Galicia e vamos 3. Gaspar se quedou en Barcelona, casi reventa un club. Melchor anduvo por aquí unha temporada, pero non se fixo moito. A idea foi coller a Fresa a Huelva. E Baltasar foi o mellor, porque foi pichichi co Celta. Moitas gracias, foi un placer a pesar dos despedidos. Felicidades a todos, viva o fútbol a nostra, viva o fútbol tocado, e disfrutalo. Bueno, pues imos cos premios, como lle chaman por aquí, premios gordos da noite, non? Bueno, pues esos premios escollidos lembramos pola votación de máis de 130 persoas do noso fútbol.
Así que imos aló. Comezamos polo fútbol feminino, co premio Aluminios de Umbría, o mellor equipo de fútbol e fútbol sala feminino. Sube por aquí Víctor Trillo, que nunca falla nestas galas. Víctor, que ca bicicleta sube máis rápido que sin bicicleta, Entraban en votación os dous equipos de fútbol 11 feminino, os miúdos, ou as miúdas, mellor dito, o Bergantiños feminino tamén, e tamén os tres equipos de fútbol sala feminino da zona, o Fisober de Umbría, o Amarelle Santa Comba e o Atletes de Esteiro. Tras a votación, os nominados son o Fisober, o Bergantiños feminino e os miúdos. As gañadoras son as miúdas con 47 votos, os 30 do Bergantiños feminino e os 24 do Fisober. E ven a representación das miúdas. Outro aplausinho para elas. E seguimos co fútbol feminino e cas dúas grandes protagonistas deste curso despois da fermosa e emocionante finalísima da primeira Copa da Costa feminina da historia. Facémolo gracias á familia da Asociación Bidú, que quere aproveitar esta gala para facer outro recoñecemento ao traballo das miúdas e do Bergantiños, un premio moi especial. Que suba por aquí Martín Varela para facer entrega do trofeo a mellor xogadora de cada un dos equipos tras unha apretada votación que se realizou dentro dos propios clubes. Por aquí está xa Martín. O trofeo Bidú a mellor xogadora do Bergantiños feminino é para a pichichi do equipo Meri Insua, con 44 votos, con os 33 de Lore Suárez e os 17 de Lara Sánchez. Meri non pode estar hoxe aquí connosco, sube no seu lugar Noé Amarelle. Agarda por aí, porque así facemos unha foto a tres, porque tamén hai que entregar ese premio, ese trofeo Bidú a mellor xogadora da Escola Deportiva aos miúdos feminino, e ese premio é para Antía Rei, a capitana, con 33 votos. Sacada con Isa, 12 votos para Ilia e 11 para Paula. Si recollemos ese premio e depois facemos aí unha foto cos dous equipos. Primeiro unha por aí e agora unha por cada lado. Só vou escoller o premio, Martín, e xa vou entregar eu, Martín? Continuamos agora coa novidade do curso, a categoría dos veteranos, e hai que agradecer a Modesto Parga, que segue sendo a alma do fútbol da Costa de Veteranos, que nos axudou además a contactar con cada clube para que eles mesmos fixeran a súa votación para escoller o premio Asador Ríosil ao mellor xogador de veteranos. Que suba Marcos Seoane, que ademais coñece a categoría porque é central do ZAS, actual campeón de Liga. Os nominados a este premio son Edgar do San Lorenzo, Miguel Figueira do Soneira, Braulio do ZAS, Palermo do Malpica e Añón do San Román. E o gañador deste premio é Braulio, con 11 votos. Na segunda praza empataron con 5 Añón, que ademais é porteiro, e Miguel, e Palermo. 3, un só voto máis que os do Pichichi deste ano, de Edgar. Ven por aí Braulio, moitos premiados que se foron hoxe aí arriba ao coleiro, pero xa está con o noso Braulio. Continuamos co premio máis deporte a mellor afeición, os siareiros, que a verdade, bueno, pois ten pouca discusión. Vai subir Juan Jesús, que parece que algo se ulía, porque os nominados a este premio son as afeicións do Fisterra, do Corme, da Esteirana e do Volantes.
para onde irá ese premio. Primero Juan Jesús, con ese garbo, ese porte. A afición gañadora é a da Sociedade Deportiva Fisterra, por aplastante maioría. Esa afición de Rapacollós Pipan debe gañar un reconocimiento a nivel galego na gala da Real Federación Galega de Fútbol, con 74 votos que recibiron por diante da Marea Azul do Corme, que levou 13, a fracción Blaugrana da Esteirana, que recibiu 8, e os 6 do Volantes de Baño. Por aquí solicita a organización da gala que a banda batucada dos Rapacollós, que estaba pensado que tocasen unhas pezas, ao final da gala a dirección pedía a ver se animaban a tocar. Por certo, mañán van tocar no marco do Festival de Blues de Fisterra. Esta xente tan pronto te anima un partido como toca blues. Que digo, hai que ser polivalente. Continuamos co premio Bar Bristol a mellor directiva, que suba por aquí Antonio Varela para facer entrega deste premio, que quere louvar o traballo de todos os que están aí detrás, permitindo que os futbolistas poidan facer o que máis lle gusta no mundo cada fin de semana. Toda esa xente que traballa na sombra e que ademais de botar aí moito tempo, na maioría dos casos, bueno, un tempo que sacrifican da súa vida persoal, da súa vida familiar, e da por riba a veces pues, teñen que aguantar moitas críticas. Os nominados nesta categoría son o Sofán, a directiva dos Miúdos, a do Dumbría e tamén a directiva do Baio. O clube gañador a este premio Bar Bristol a mellor directiva foi o Sofán, que segue arrasando nestas votacións, 57 votos para eles, por os 16 dos Miúdos, os 10 do Dumbría e os 8 do Baio. Xa non che coñen na casa, de estar dicindo. Faise sitio, non hai problema. Todos sexan premios. Seguimos polo premio Fútbol Táctico o mellor adestrador. Nesta ocasión non puido vir María Vila, a xerente desta revista internacional que sae de Carballo para todo o mundo, así que imos pedir aquí a presenza de Iván Cancela, que xa ten pasado moitas veces a recoller moitos premios, pero nesta ocasión o temos connosco como presidente do Comité Galego de Adestradores e ademais amigo de Fútbol Táctico. Os candidatos a este premio Fútbol Táctico o mellor adestrador son Eloi Calvo, con Estanco, Ángel López, do Fisterra, Sil, do Volantes, e Pablo Torreira, do Baio. O gañador ao premio ao mellor adestrador é Pablo Torreira, adestrador do Baio, o míster do Mazaricos, que quedou aí as portas de colarse entre os nominados. Pois como vedes xa non queda nada, parecía que nos iba a levar moito tempo, pero mira, xa estamos na recta final. Toca o premio Gaseosas La Pitusa ao mellor equipo, e vai subir Antonio Landeira a facer entrega do premio. Os nominados ao premio La Pitusa ao mellor equipo... Está por aí Antonio Landeira. Antonio Landeira? Non está Antonio Landeira? Pois vai ter que subir a leer a entregar o premio... Un se mira, outro se mira, Alberto vai che tocar facer de Antonio Landeira. Polivalencia, todo. Agora si, os nominados a este premio La Pitusa ao mellor equipo son o Volantes, o Coristanco, o Fisterra e o Baio. E o gañador, con 64 votos, cunha ampla distancia sobre o segundo que levou 17, é o Fisterra.
que é un éxito rotundo, 64 votos para o Fisterra por 17 do Baio e 5 que sumaron Coristanco e Volantes. Bueno, chega o momento máis esperado da noite, o premio O Semáforo de Fisterra o mellor xogador desta temporada 2018-2019. Non pode estar hoxe con nos con Jesús Picallo, así que pedimos que suba aquí ao escenario Silvia Cancela para facer a entrega deste último premio da noite. Forte aplauso tamén. Os nominados a este premio son Pesco do Volantes, Adrián Macai do Fisterra, MC do Baio e Lucas do Corno. O premio ao mellor xogador da Costa por 52 votos que sumou 30 de ventaxa sobre o segundo clasificado, o mellor xogador da Costa é Adrián Macai. Votos para Adrián Macai, 22 levou Pesco, 17 MC e 5 o Cormelán Lucas. Bueno, pois mesa baleira, entregamos xa todos os premios, agora chega eses momentos de confraternidade entre todos, aí hai uns pinchiños para que podamos charlar tranquilamente. Imos pedir a presenza aquí arriba, ademais de Víctor. Eso viña a decir eu, pero xa cumplindo, dalle, sí, cumplindo, moi ben, fantástico. Chama a xente aí. Fantástico, que por favor, que todos os premiados fagan o favor de subir aquí a facerse unha foto de familia, cantando We Are the Champions. A ver quen sabe a letra. ¡Vamos! ¡Arriba, chavales! Vamos a ir poniendo aquí 5 euros tamén según vai ese subindo. Sí que vou premios, vou facer outra, aproveito xa un de fotos aquí. Mientras van subindo, un aplauso para os nosos colaboradores na esquina ali, por favor. Xente maravillosa dando os premios. Vamos, chavales, a mellor cara. Whisky.